Lousame aproba o POS dedicando gran parte do investimento a gasto corrente. Haberá unha partida de 321.000 euros destinados a melloras de camiños e accesos a núcleos. Lousame disporá de preto de 550.000 euros como parte do Plan de Obras e Servizos da Deputación. Deles, 321.000 empregaránse en mellora de viario e dos accesos a núcleos rurais, mentres que o restante sufragará o gasto corrente. É unha cuantía inicial de 548.473, o sea, 548.500 euros, dos cais van a obras 321.209 e o resto vai a gasto corrente. As obras que se meten no primeiro, no que está agora resolto, que tamén temos que presentar o adicional, as obras, que as direi, pero que serán cando saia o adicional e aí vos volveremos a anunciar. Aquí está, mellora de viario de Agriño a DP 1104 e tamén de Soutorredondo a Horta, que ten moita necesidade. A pavimentación no interior de Chave, a mellora da pista de acceso a Capelo dende a C308. Sinala a rexedora que este orzamento non é tan alto como pode parecer, xa que a suba de prezos xeralizada afecta a moitas intervencións xa en curso. Con eso, os cartos parecen moitísima cantidade, pero non o son, porque hai tal subida de precios que incluso o plan que tiñamos das carreteras que unen parroquias, que son as de tipo 3, que se iban facendo todas en aglomerado, hai como un parón, porque se vamos a facer esas non facemos ningunha máis. E esa é a situación. Despois, no complementario, metemos unhas melloras nos viarios en CES, a mellora do acceso a Pascual, que hai na parte de arriba, e tamén outro que aquí na vía que está perpendicular. O gasto corrente empregarase para facer fronte en parte ás reparacións dos danos causados polos temporais. A iso xuntaranse os pagos habituais que debe facer o Concello ano a ano. O gasto corrente, ahora mesmo tivemos uns temporais enormes que hubo que acometer, ainda non acabamos porque foi por todo o terreo municipal e é moito, árbores, casas inundadas, aldeas, porque os ríos acumulan, fan balsas e desbordan. Hai que acometer eso. Se hai un edificio no que ahora mesmo tamén con isto surden que están entrando agua nun despacho do Concello, hai que mirar o tellado, que é o que sucede, se son os canalóns, o mesmo na Casa da Cultura, muros que se caeron, carreteras afectadas, e logo manter un montón de cousas que hai que, unha cousa é telas, e logo hai que facer o mantemento. En canto ao futuro orzamento social que se outorgará aos concellos, Teresa Villaverde afirma que dende Lousame planean levar a cabo unha moción cara ao Goberno Central para desbloquear o pago dos fondos sociais. Sabemos que o gasto social, a subida a parte da escasez grave de xerocultores, para as empresas e para nós, hai a subida de prezos, hai a Xunta aporta, a Diputación aporta 57.000 euros, pero o Concello ten que poñer o resto e é moito. E logo a cuarta pata, que sería, cando se aprobou a lei, había que aportar o Ministerio, a Xunta, o Concello e os usuarios, a parte correspondente sen os seus ingresos. Aí tamén temos déficit porque o Ministerio non está aportando a parte que xa o sabedes porque estará saindo todos os días. Eu creo que teríamos que facer unha moción incluso desde aquí para que eso nos repercute a todos. Para rematar, a alcaldesa de Lousame pide maior atención a municipios como o seu, onde o rural ocupa todo o protagonismo. Hai poucos habitantes e se precisan este tipo de axudas de institucións como a Deputación. E sobre todo os que temos moito maior, somos máis pequenos, con moito máis territorio e por o que a Diputación existe para eses concellos. Se despois pode axudar a outros, vale, pero que eu cando falo para plans do POS de grandes cidades, me enervo, porque creo que a discriminación positiva, si creemos de verdad no rural, si creemos que ten que existir e reflexionamos por que ten que existir, ao mellor actuamos dunha maneira máis solidaria.